Empresarios, comerciantes, estudantes e titulados están convidados a participar este venres 19 de setembro nunha charla informativa sobre o programa de bolsas de formación profesional FEUGA para recén titulados. Será unha e media da tarde no IES Baldo Asma. Nesta reunión explicarase tanto a empresas e posibles bolseiros as condicións deste programa. Os empresarios estas becas permítenlles contratar a recentemente titulados sin que isto supoña un custo adicional para os propios negocios. Por outra banda, a Consellería de Educación en colaboración con Feuga pretende con esta iniciativa mellorar a formación e a cualificación, sobre todo da xente moza, e facilitar o seu acceso ao mercado laboral. Trátase dunha ferramenta para completar os coñecementos teóricos do alumno mediante o contacto directo cos profesionais da súa rama e desenvolver habilidades e competencias profesionais e tamén persoais. As personas interesadas tanto dende o sector empresarial como a dos posibles becarios lembren acudir este venres de Zanove a unha e media da tarde ao Salón de Actos do IES Valdo Asma de Chantada.